Seleccionámolo personalmente na primeira subasta, de máxima calidade e o mellor prezo. Almacenámolo e conservámolo en lonxa propia. Os nosos propios camións encárganse de achegalo aos distintos puntos de venta no mesmo día. E unha vez chega ás nosas peixerías, tratámolo co máximo cuidado e profesionalidade. Se desexas mercar o mellor peixe ao mellor prezo, achégate aos nosos establecementos. Estamos en Pescadería Mazorra, na avenida Xoán 2339 e nas peixerías de Icos. Transportes e Pescados Pablo, do mar ao fogar. Esta tarde as portas do IES Valdoasma abríronse para todos aqueles que quixeron coñecer as instalacións e as distintas propostas formativas deste centro. Alumnos interesados en cursar os ciclos de formación profesional de Administración e Finanzas ou Automoción, rapaces en idade de cursar bacharelato e os que iniciarán a secundaria o vindeiro ano quixeron aproveitar esta ocasión. Tamén houbo unha pequena merenda para todos na cafetería. O profesorado guiou e informou aos visitantes e tamén o fixo parte do alumnado que xa cursa estudos no Valdoasma. Como te chamas? Sarai, De que curso és? primeiro da ESO. Que facedes un pouco hoxe aquí nesta tarde de portas abertas os rapaces do propio instituto? Bueno, pois damos a coñecer o instituto aos rapaces que veñen novos de outros centros, por exemplo, aquí en Chantada do Colexio do Lado, o Colexio de Arriba, en Carballedo, o Colexio da Barrela. Bueno, se queren vir a visitalo, teñen as portas abertas para que coñezan un pouco as instalacións e todo. Vos acompañádelos a coñecer as instalacións? Sí, sempre, sempre. E, bueno, ahora compartides unha merenda aquí, que supoño que iso tamén é unha forma de ir contactando con eles. Sí, claro, sí. O ano pasado tamén houbo e este ano, claro, sí. Na segunda parte da xornada, o alumnado e o equipo docente mantiveron un encontro cos empresarios colaboradores das FCT, onde os estudantes realizan as prácticas formativas. Nesta recepción puideron compartir impresións, falar de presente e futuro e tamén coñecer as instalacións onde se forman os alumnos que fan as prácticas nos seus negocios. Dende o Valdoasma lembran que máis aló desta xornada as portas seguen abertas para informar da oferta formativa en secundaria e formación profesional, en ciclos formativos e FP básica a todos aqueles que o desexen.